onde veíamos como a alcaldesa Inés Rei, por certo, a única condenada por transfugismo nas grandes cidades de Galicia, pois rasgaba as vestiduras en contra do transfugismo e mandaba unha carta aos militantes do Partido Socialista ofrecendo autobuses para asistir á manifestación de Lugo. É dicir, van encher Lugo con militantes do Partido Socialista de toda Galicia, pretendendo enganar así a cidadanía de Lugo e dicir que Lugo está indignado. Non, o que está indignado é o Partido Socialista, pero con que se tiñan que indignar era ca súa falta de xestión e co seu desgoberno. E eu, permítame que diga que eu a isto gustaríame chamarlle moción de impulso. Moción de impulso que onte vimos claramente cando o Partido Popular, o Grupo Municipal do Partido Popular de Lugo, presentou, xunto María Reigosa e con Elena Candia á cabeza, máis de 40 medidas, concretamente 45 medidas de impulso para Lugo. Medidas destinadas a mellorar a vida dos lucenses. Medidas destinadas a acabar co desgoberno e co bloqueo das políticas de acción na cidade de Lugo. E quedou claro onte que Elena Candia coñece perfectamente todos e cada un dos problemas que teñen os lucenses. E quedou absolutamente claro que o Partido Popular en Lugo ten un plan de rescate para Lugo. E, por tanto, con ese plan de rescate fixeron esa moción de impulso que eu estou convencida de que nun ano os veciños e veciñas de Lugo valorarán positivamente nas próximas eleccións.